Comezamos coa información deportiva. Vitoria balsámica do Berberecho Noia ante o Básquet Ferrol. Os noieses sumaron o seu primeiro triunfo na segunda fase da competición, logo de impoñerse por 70-57 aos ferroláns. Encontro agardado o que se viviu o pasado domingo no Alonso Rodríguez e que significou a estrea do casilleiro de vitorias do Berberecho de Noia na segunda fase da primeira división autonómica masculina de baloncesto. Os amarelos precisaban gañar e tiñan unha ocasión inmellorable xa que recibían a visita do Básquet Ferrol, rival directo pola permanencia na categoría. Os amarelos suaron a súa camiseta e deixaron o triunfo na casa ao superar os ferroláns por 70-57. Os locais comezaron por abaixo logo da tripla inaugural do Ferrol. Os dous equipos mantiveron a igualdade nos primeiros compases ata que mediado o primeiro cuarto os noieses puxéronse por diante. Comezaron a despegarse no marcador coa 16-8 que lucía a falta de 2 minutos por xogarse e finalmente o primeiro acto caeu do lado do Noia por 20-13. O Básquet Ferrol arrancou con acerto o segundo período anotando unha nova tripla e a pesar das cadastras erradas polos noieses puideron manterse por diante no marcador. Coa metade do tempo consumido o electrónico lucía o 29-24 tras imprecisiones locais de cara ao rival que aproveitou o Ferrol para poñerse a un punto. O empuxe visitante levounos a darlle a volta ao marcador á falta dun minuto, pero o Noia reaccionou para chegar ao descanso mandando por 33-32. Os amarelos anotaron os primeiros puntos do terceiro acto para coller máis vantaxe, ata ter 7 puntos de renda. Os cambios visitantes serviron para cortar o parcial de 6-0 dos noieses, pero só momentaneamente, xa que a falta de 7 minutos o Noia mandaba por 41-34. Os locais tiraron de defensa e de efectividade no ataque para superar os 10 puntos de diferenza co 53-38. Non levantaron o pé do acelerador para mandar por 55-42 o remate do terceiro cuarto. E o derradeiro período foi amarelo a pesar dos tímidos intentos visitantes por achegarse ao marcador. O Berberecho estivo máis acertado e pechou o encontro pola vía rápida impoñéndose por 70-57. Primeiro triunfo do Noia nesta segunda fase na que o equipo adestrado por Ángel Castro busca eludir o descenso. Agora mesmo os noieses son penúltimos ao sumar 2 derrotas e un triunfo. Este domingo visita o pabellón de Navia onde se verá as caras unha vez máis co Seixo Nadal, choque que arrancará ás 5 da tarde.